boa tarde. Seguimos aquí, xa vexo que estades todos na casa, non? Mar, sí, Rebeca, vale, todos, xa está, listo. Veña, estamos aquí en familia, como vedes, moi ben avenida. Podemos prescindir desto un momentiño. E teño o gusto enorme de compartir outra vez mesa, non mantel nin poesía, pero, bueno, igual lo de poesía sí, con estas dúas compañeiras. Elas son Fátima, do CEI Milladoiro, de Malpica, e Carmen, do IES Francisco Aguiar, de Betanzos. Teñen en común a súa implicación coa biblioteca escolar, obviamente, e teñen en común a súa implicación coa Alfin. Ademais de estar en centros que foron gañadores do concurso de traballo por proxectos que promove a nosa asesoría de bibliotecas escolares, que, por certo, se publicou esta semana e o prazo está aberto ata o 10 de xullo, así que vos convidamos a participar, por suposto. Ben, comezo por Fátima. O seu centro é Plan B dende o primeiro ano, é dicir, teñen toda a experiencia acumulada. Olga Rodríguez, a súa antecesora, foi coordinadora durante moitos anos ata a súa xubilación. E mandamos un saúdo dende aquí. Estará seguro véndonos. Fátima debuta este ano como coordinadora, pero xa estivo nos encontros de Biblioteca Creativa, na xornada de Biblioteca Creativa, perdón. E naquel momento expuxo Marta, a súa compañeira, pero, bueno, ela estaba aí de apoio moral tamén. Ademais de ter un blog exemplar e de, bueno, ser todo un laboratorio de aprendizaxes, lembro que cando fomos á inauguración como Centro Lía, me chamou moito a atención o espazo da cociña, que teñen perfectísimamente integrado dentro desa concepción nosa de que a biblioteca escolar é unha factoría, un laboratorio de aprendizaxe e de creación en toda a vanguarda na súa expresión máis ampla. Gañaron o concurso de traballo por proxectos no ano 2016, no ano 2017 e no ano 2019. O primeiro ano era da cociña á mesa, o segundo ano era Pintamos Moito, que estivera Olga precisamente expoñendo nas 8ª xornadas de bibliotecas escolares, e o mar que nos dá foi o último, non imos decir derradeiro, nin moitísimo menos. Agora que mencionei o de Centros Lía, aproveito para lembrarvos que na nosa canle de YouTube, Asesoría de Bibliotecas Escolares, podedes ver todos os vídeos nos que se presentan eses centros e que seguramente serán moi inspiradores. Pola outra banda, teño a Carmen Suárez, do IES Francisco Aguiar, como vos dixen antes, que levou a coordinación da biblioteca durante 4 anos, 2015-2019, verdade, Carmen? Profe de Lingua e Literatura Galega e tamén ten unha implicación especial coa Alfin. Xa estivo con nós tamén nas 8ª xornadas de bibliotecas escolares cunha moi atractiva presentación de sinerxias dende a biblioteca escolar. Non lles roubo máis tempo e doulle a palabra a Fátima. Grazas. Moi ben. Bueno, boa tarde a todas e todos. Agradecer unha vez máis e, como sempre, a asesoría que nos convidaran, perdoade que a quito, que nos convidaran pois os encontros 2021 para compartir as nosas experiencias e seguir enriquecéndonos mutuamente. A presentación que vedes, tituleina da información ás competencias, proxecto documental integrado e tarefas integradas, e nel resúmese un pouco o traballo desenvolto nos últimos 6 cursos a prol da aprendizaxe basada en proxectos e a importancia da alfabetización en información. A ver se pasa. A Biblioteca Escolar Milladoiro, se vedes aí nas imaxes, esa biblioteca xa do século XXI, reformada e transformada grazas ao Plan Lía 2 e ao primeiro laboratorio de cociña que inauguramos. E a biblioteca para nós é o motor da educación pública e de calidade
por e para a nosa comunidade educativa rural e pequena. E a biblioteca existe, como dixo antes Chelo, existe dende o momento en que existe o colexio. Non entendemos un colexio sin biblioteca. Así, o equipo de biblioteca e dinamización da lingua, xunto co resto de equipos, a xefatura de estudos coordinando, propoñemos actividades, recursos e espazos ao servizo da comunidade e das aprendizaxes. A biblioteca é así o centro de recursos, de lectura, de información, de aprendizaxes do colexio. E dende o 2019, xa como centro LIA 2, é un espazo creativo de aprendizaxes. E por qué? Pois porque fomos, desde o ano 16-17, coa inauguración do laboratorio de cociña, fomos colonizando diferentes espazos do colexio para convertilos en laboratorios de aprendizaxe. E que entendemos por laboratorios de aprendizaxe? Pois entendemos eses espazos onde desenvolver as tarefas integradas relacionadas principalmente co proxecto documental que nos permiten transformar a información en coñecemento a través da experiencia. E a experiencia, recurrindo a Dewey e esa frase, esa cita que vos deixo aí del, a experiencia entendida como esa situación ou suceso polo que alguén adquire coñecementos do mundo e da vida que se caracteriza pola interacción e pola continuidade. Unha experiencia pasada que continúa no presente en xerundio sempre porque miramos cara ao futuro. Esa aprendizaxe permanente. Na imaxe da biblioteca, esa primeira imaxe que tedes aí arriba, tedes enlazado un hipervínculo que vos levará á presentación da Biblioteca Escolar Leolab que fixemos nas xornadas de Biblioteca Creativa de 2020 e aí entenderedes un pouco máis ese concepto de laboratorios de aprendizaxe e a Biblioteca Escolar Leolab Milladoiro. Os PDIs, os proxectos documentais integrados do colexio, son o documento base arredor do cal se estruturan as actividades de centro. Unha vez que eleximos a temática, esta é o alicerce para impulsar a aprendizaxe basada en proxectos. E esta aprendizaxe basada en proxectos materialízase integrando o PDI anual na programación didáctica de aula para desenvolvelo a través de tarefas integradas que se nutren da investigación e da documentación, é dicir, da alfabetización en información. E iso lévanos a ese óptimo desenvolvemento das competencias clave. Como vedes, e como iredes vendo nas 3 diapositivas do PDI, fixe unha pequena infografía na que aí se explica claramente e están hipervinculados os enlaces pois ao blog, a bitácora de cada un dos PDIs, así como as memorias, proxectos, producións etiquetadas como alfín ou a plantilla resumo que utilizamos para facer tarefas integradas. O PDI Pintamos Moito foi o primeiro que implementamos bianualmente. E por qué? Pois por petición do profesorado e da motivación do alumnado, que así non lo pedía. Había máis que investigar, máis que aprender e máis que construir. Cada PDI xera unha amplitude e unha riqueza de miradas de todas e de todos, porque hai, ante esa diversidade de dimensións de aprendizaxe, son o que nos fa mellorar ese proceso educativo. E a biblioteca é a encargada desa engrenaxe de cada PDI, de interrelacionar, por exemplo, o PDI coas conmemoracións. E así sistematizamos actividades que xa non son propias, como a Semana das Lecturas Terroríficas, que este ano xa cumpliu a súa 11ª edición, ou o Día de Rosalía, que acollemos con moito agarimo e que sentimos moito, igual que as Mes das Letras, que xuntamos Día do Libro co mes, o Día das Letras Galegas, xuntámoslo nun só Mes das Letras dedicado ao libro e ás letras galegas. Cada PDI, cada curso escolar xera produtos finais que nos fan seguir medrando. E en Pintamos Moitos, pois, como vedes aí en producións finais, o colexio transformouse nun gran museo, o Museo Milladoiro, e era un museo non que os corredores e as portas das aulas estaban, pois, penduraban obras realizadas ao longo do curso. Tamén facemos producións escritas. E como se fan esas producións escritas? Pois a través desas tarefas integradas e esa dinamización plantexamos na actividade plantillas base para que o traballo se faga nas aulas e finalmente poder crear estas maravillas que catalogamos no oco baleiro das CDUs, que é o oco 4, e nos dedicamos ás nosas producións propias. E para nós a produción propia é o dos libros que máis agarimo temos no centro, porque os nenos e moitas veces os pais recurren a ver outra vez os seus traballos recollidos nestes libros de produción propia.
a transversalidade sempre está presente en cada PDI, é dicir, temos que romper co compartimento de áreas e romper transdisciplinar, é dicir, facer transdisciplinariedade. A imaxe que tedes nesa diapositiva é a imaxe da entrada do noso colexio, que foi o produto final de Pintamos Moito, no que todos pintamos ese mural baixo a dirección do pintor carballés Moan Lendoiro. E ese foi o noso lema de aquí aprendemos e xuntos soñamos. Co PDI o mar que nos dá, mirámonos no mar, nos mares do mundo, no noso mar primeiramente Malpica e no resto de mares, para navegar por un mar de aprendizaxes e vivencias construtivas, das que tivemos producións finais tan ricas como o Dicionario Mariñeiro, que tamén o temos aquí, no que iban redactando as súas plantillas cada un dos alumnos e das clases, conformando todo un dicionario de palabras do mar, debuxos. E así conformamos a nosa produción propia dun dicionario de mar. Tamén creamos unha canción, grazas á implicación da mestra de música que coordinou-nos a todos para poder crear a canción unindo a nosa mascota Leo con diferentes libros que traballábamos ese ano de contos, de literatura infantil, e aunamos así música e literatura para crear unha canción que nos é propia e que nesa imaxe que vedes aí é unha captura de pantalla da coreografía que fixemos entre todos para ese vídeo final da canción Un mar de contos. Tamén tivemos un museo do mar, un museo que durante 2 anos se foi construindo ca colaboración de todas as familias e da comunidade educativa con diferentes documentacións, como libretas marítimas de avós e bisavós, pezas de barcos antigas, e así tivemos o noso propio museo do mar nos anos en que durou o PDI. E Mar e Arte tamén cabe destacar que foi a última exposición na que creamos con Crebas e traballamos transversalmente a ecoloxía e a reciclaxe para crear diferentes obras de arte. Cada un deses enlaces de producións finais ten un enlace que poderedes ver e digerir tranquilamente unha vez se colgue a presentación, e na imaxe, como vos dixen, aí estamos todos e todas representando a nosa canción. No curso 19-20 iniciamos o PDI Visión 3C, Comunicación, Ciencia e Creatividade. E aquí a temática elexida, ou máis que nada, o que queríamos impulsar era ese concepto de biblioteca escolar Leolab. A necesidade xurde de asentar a biblioteca do século XXI, a biblioteca que xa tiñamos, que xa temos, a biblioteca escolar Leolab, e que a comunidade se fixera consciente das metodoloxías hacia as que transitamos, novas xa non tan novedosas, pero, bueno, para parte do profesorado que recibimos, sí, como ese centro de recursos e espazos creativos para todos e todas ao servizo do currículo. E para isto tivemos que reorganizar os equipos de traballo. Xa non nos valía os equipos marcados de lei de convivencia, demais, entón marcamos equipos de traballo en referencia aos laboratorios que tiñamos. Esta estrutura permitiu que o profesorado menos experto ou menos ducho en metodoloxías máis activas se sentira en todo momento acompañado polo profesorado que si transitamos e camiñamos nesa metodoloxía. E despois cabe dicir que a formación permanente é indispensable e sempre necesaria para nós no inicio de cada curso, porque dun claustro de 20 docentes só a metade posuímos un destino definitivo. Así formamos cada ano o profesorado novo que ven, no noso PDI, no noso proxecto, e cabe dicir que os produtos finais a destacar do 19-20 foron o libro das vacinas do Botrato, que no segundo trimestre empezábamos con moitas ganas de rematar un curso moi proveitoso en canto a laboratorios, pero apareceu a COVID-19 que non nos permitiu rematar o curso, nin acabar eses laboratorios como quereríamos, porque era o inicio deses laboratorios de aprendizaxe, pero a avaliación do profesorado, da comunidade e do alumnado foi moi positiva, altamente positiva. E voltamos no presente curso con forzas renovadas para afrontar o temporal da COVID-19, dun curso que sabíamos que non ia ser fácil, pero nunca imposible, porque ningún mar calmo fixo experto a ningún mariñeiro. Entón, o que fixemos foi reorganizar, implementar, viñeron as olas de COVID, entón tivemos que volver a reorientar peches temporais da biblioteca, reorientar outra vez e seguir adaptándonos a protocolos COVID e a escola que deixamos e que queríamos voltar a ter e que coa ilusión, a motivación e a colaboración de toda a comunidade
pois estamos tentando ter, e como digo eu, somos auténticos superheróis e superheroínas do Milladoiro. A máxima deste PDI é construindo un mundo mellor, porque queremos integrar os obxectivos da Axenda 2030 no proceso de ensino-aprendizaxe, que xa están integrados no currículo, non é nada novedoso. O currículo é a Axenda 2030. E isto concrétase nas particularidades de cada trimestre. Cabe destacar estas producións que xa vos dixen, pero sobre todo a do Feliz Día do Libro e Día do Libro en Familia, que foron producións feitas en confinamento, en pleno confinamento, e a comunidade volcouse, e aí están esas producións feitas por todos e todas. Xa no presente primeiro trimestre, que traballamos a Rodari e facendo outono de palabras, outono de pictogramas, e tamén os dereitos da infancia co dereito á educación, porque tiñamos un alumno que non pode asistir polo COVID á escola, entón reclamamos un dereito digno á educación e a atención domiciliaria, educativa domiciliaria é unha delas, quero dicir, está na lei, pero despois os recursos non son os que temos. Entón era unha maneira de reivindicar unha educación de calidade para todos e todas. Estes laboratorios que reorientamos tivemos que facelos en grupos burbulla por aula. Se nun principio pensábamos ganar un pouco de riqueza internivel en canto a grupos de contención, pois cos agromos vimos que non podíamos facelo e que teríamos que facelo en grupos burbulla e cada titor implantar os seus laboratorios. Non pasou nada, quero dicir, reorientamos eso, pero a aprendizaxe baseada en proxectos seguiuse desenvolvendo, e para eso no etiqueta Biblioteca Escolar Leolab podedes ver todas as entradas feitas na bitácora, pois coas propostas de actividades que se fixeron desde o equipo de biblioteca coordinado pola xefatura e as produtos finais que saíron deses laboratorios. A imaxe que vedes aí reflite a exposición Leo Lepaz, que conformamos entre todos e todas, desenvolvendo o laboratorio documental do mes de xaneiro, e enlaza a bitácora deste PDI. Visto como estruturamos cada PDI nesas infografías e as producións finais, que podedes ver con máis calma, como vos dixen posteriormente, nesta diapositiva e na seguinte, o que quero incidir e a importancia realmente, o que quero destacar é que os documentos de centro son moi importantes, é dicir, porque moitas veces oímos eso da burocracia, pero no documento de centro, como é o proxecto educativo dun centro, aí márcase e escríbese a filosofía e o ideario do centro, a donde camiñamos e que é o que queremos. Partimos do proxecto educativo, no cal é a escola que queremos, e a metodoloxía de aprendizaxe basada en proxectos e a nosos laboratorios de aprendizaxe, para despois pasar a un seguinte nivel de concreción, que son as programacións didácticas. E aí é onde realmente se teñen que integrar o plan lector anual, que proxecta a biblioteca, e o proxecto documental integrado, que ten que materializarse a través de tarefas integradas deseñadas polo mestre e mestra de aula, sempre co asesoramento e apoio do equipo de biblioteca e demais equipos, e a partir de aí poder facer esas tarefas que leven as competencias clave, o ser, o facer e o saber. Cada unha desas imaxes que tedes na pantalla son os documentos de centro, e picando neles poderedes acceder aos mesmos, porque o último nivel, que é a programación didáctica, teño que dicir que é a miña, no sentido de que eu si quero dicir, plasmo así e vivo así a educación, quero dicir, por proxectos e a biblioteca como centro e corazón do colexio. Entón, nesa programación, o que podedes ver, atendendo a nova lei educativa, que xa fala de ámbitos, de traballar por ámbitos e non por áreas, eu en setembro xa adiantei os ámbitos, é dicir, porque non vexo como podo traballar por proxectos e tarefas integradas se non fago transdisciplinariedade, é dicir, se non collo un ámbito científico e un ámbito lingüístico. O lingüístico hai que dicir que é transversal, quero dicir, partimos sempre do científico para traballar despois o lingüístico, aunque hai que incidir en determinados aspectos lingüísticos que se hai que traballar non transdisciplinarmente. Nesas imaxes, como vos dixen, están eses documentos e a programación didáctica. O que vos quero dicir é que é un exemplo, tedela que facer vosa, é dicir, eu nutrome dos documentos como os meus compañeiros e demais profesionais, pero temos que adaptar a nosa realidade educativa o que vivimos e o que temos. Despois tamén dicir que na seguinte diapositiva recolles un pouco máis explicitado
a pirámide de documentos que conforman o que é o ideario do colexio e a súa visión de traballar, e aí só quero destacar que tedes enlaces a diferentes recursos que aportamos sempre á nosa comunidade, como son o caderno Alfin, aprender a investigar que se imparten en cuarto e sexto de primaria como libre configuración, a guía de usuarios e formación de usuarios que actualizamos este ano, adaptándonos a esta melloría da biblioteca escolar, a biblioteca escolar do século XXI, e no epígrafe de tarefas integradas tedes unha plantilla máis desenvolta, que as que poderedes ver nas anteriores diapositivas, porque as outras son plantillas resumo na que nós de un só vistazo podemos ver como traballar, e esta é máis desenvolta en canto a que tes que integrar e ver os recursos que tes, os espazos, as actividades, os exercicios a traballar. Nas competencias clave, que todos coñecemos moi ben, eu incardino sempre e deixo aí que é transversal a competencia emocional. E onte Joan Ferrés encantoume porque esa é a base da educación. Quero dicir, se non emocionamos e se non motivamos, dificilmente vamos a aprender. Entón, aí, esa competencia transversal, non só para motivar e aprender, senón tamén para coidarnos, porque temos que coidarnos, escoitarnos, saber aprender uns dos outros. Como reflexión final, dicir que é preciso que entendamos as características da información e as características do coñecemento. Como ben recolle José Antonio Millán no seu documento en liña, que tedes na bibliografía, La lectura e la sociedad del conocimiento, na que explica moi ben que a información é externa, é informe, é rapidamente acumulable, podes automatizar e é inerte, non ten vida. Mentras que o coñecemento é interiorizado, estruturado, pode crecer lentamente, é humano e conduce a acción. E isto o que nos leva é que temos que transformar esa información en coñecemento a través da búsqueda, do tratamento e da comunicación desa información en coñecemento para poder adquirir esas competencias que, como di Ventura e Hernández e Ventura no seu libro, que tamén tedes na bibliografía, o coñecemento é un calidoscopio. Nel acóllese o ser, atitudes, o facer en canto a procedementos e o saber en canto aos conceptos ou contidos máis conceptuais. A escola non, porque o coñecemento é ese calidoscopio, pero é que nós, todas e todos, temos a responsabilidade individual e colectiva de prepararnos para a sociedade na que xa vivimos, que é a sociedade da información do século XXI. E non podemos facelo por unha vía oposta, a escola non pode facelo por unha vía oposta á vida. E as viñetas de Xosé Tomás, que tanto me gusta, do seu manual de escola, explicitan moi claro nesa imaxe. Non podemos ir por vías opostas, escola e vida, e, sobre todo, a escola ten que ser esa fonte de vida para a metamorfose, que maravillosamente se ilustra nesa viñeta. Quedan a vosa disposición as webs e bitácoras do centro, e nelas, desde a biblioteca, están enlazadas todas para que podades consultar, reler e demais, e dicirvos grazas pola vosa atención e que o camiño do ensino-aprendizaxe sigamos nel emocionándonos, lendo, creando, comunicando e coidándonos pola construción dun mundo persoal e social mellor. Porque esta presentación, as nosas experiencias vos sirvan para ter en conta as vosas debilidades e fortalezas, para adaptarvos á vosa realidade educativa e ser creativos ante as dificultades, porque as hai, ninguén as nega, ningún colexio perfecto, non temos os recursos suficientes que deberíamos ter, non temos o tempo e non, hai moitos non podo, pero hai que ser creativos para poder por nós e por eles e elas que son os nenos e as nenas, que merecen aprendizaxes motivantes, vir á escola ilusionados cada mañán, tendo un mestre e unha mestra que os escoita, que os atende e que conta coa súa experiencia pasada para crear esta experiencia presente en Xerundio e que sigan formándose nese futuro. E contade sempre, eu sempre conto e o noso cole sempre conta, con que neste mar de aprendizaxes a asesoría é o noso faro guía, que está sempre aí, axudándonos no que precisemos. E para rematar, se me permitides, que non sei se me pasei, como Xela Arias é a nosa autora, querida autora, homenaxeada nas letras galegas, pois hai un fragmento no seu libro Non te amola, preciosamente ilustrado por Luz Veloso, no que di o seguinte:
só vos vou a ler e vou a intentar calar ou rematar para que cada un saque desas vosas reflexións e conclusións propias. Pois sí, aquí remato o meu libro. Agora teño que me documentar para facer o verdadeiro escrito. Un texto que o explique todo moi ben e que convenza para cambiar as cousas. Porque cando as cousas están mal, hai que cambialas. E neste mundo é claro que non todo vai perfecto. Se eu, tratando das miñas cousas, descubrín un fallo legal, teño que convencer a todos de que escriban de sí mesmos. Que milleiros de fallos non daremos descoberto entre todos? E así despois poderemos arranxalos, que senón é cambiar o mundo. Mira, xa ves, ademais de para que o Marcos e todos os nenos pequenos pinten neles, para isto tamén serven os libros. Grazas a todos e a seguir construindo xuntos e xuntas. Impresionante. Moitísimas grazas, Carmen. Empezo eu. Queira, sí. Bueno, a verdade é que o teño difícil despois de todo este entusiasmo que demostrou Fátima na súa presentación. Moi ben, Fátima, alucinante. Bueno, nos primeiro agradecer, por suposto, a Asesoría de Bibliotecas Escolares que nos convidaran a vir aquí. Creo que viñemos aquí porque no curso 18-19 o noso proxecto Betanzos 800 anos foi un dos gañadores da convocatoria de traballo por proxectos da Asesoría de Bibliotecas Escolares. Tamén o ano anterior o noso proxecto Ciencia en Feminino tamén foi premiado, non? Eses dous premios a nós sorprenderonnos moito porque só 2 anos antes estábamos absolutamente convencidos de que nós non sabíamos traballar por proxectos, de que traballar por proxectos en secundaria era algo complicadísimo, moi difícil, poñernos de acordo, cada un na súa parcela, o tempo moi marcado, sen tempos, temarios moi complexos, bueno, pois que non se podía, non? E resulta que sí que puidemos. Entón, bueno, pois o que pretendo facer agora aquí é ensinar cales foron os pasiños curtos, pequeniños que fomos dando para chegar a ese traballo por proxectos, non? A eses premios, a eses 2 premios, pero sobre todo o último, porque sí que foi un gran traballo, creo, donde todos traballamos moi ben e foi moi agradable e donde se implicou todo o centro, absolutamente todo, e estivo realmente ben, deixounos moi bo sabor de boca, non? Bueno, para empezar, pensamos que traballar por proxectos é moi difícil, non? Nos tamén o pensábamos, cada vez que se nos plantexaba ese tema, o equipo de biblioteca poñíanse nos ollos en branco e decíamos, no, por aí non imos, imposible, non sabemos. E logo démonos conta de que había cousas que xa estábamos facendo e que eran os primeiros pasos que había que dar, non? Pequenos colaboracións interdisciplinares, por exemplo. Nos facíamos un proxecto dentro da biblioteca que era un concurso de minilibros donde 3 departamentos colaborábamos, o Departamento de Matemáticas ou Tecnoloxía, as linguas e plástica, e entón sacamos adiante unhas pequeniñas obras de arte que eran uns libriños pequeniños, ilustrados, con unhas historias moi fermosas, non? E, bueno, démonos conta de que ese tamén era un pequeniño proxecto e que a forma de traballar para sacar adiante ese proxecto nos podería servir para outros proxectos, non? Outro mini proxectiño que facíamos, bueno, pois era o fotosafari, sempre polas letras galegas, o Departamento de Lingua Galega e o Departamento de Plástica saca unha actividade que é encaixar un fragmento literario do autor homenaxeado, moi curtiño, unha liña, un verso, non? Cunha imaxe, e saen cousas moi bonitas, non? Pero realmente onde estivo xermolo do noso traballo por proxectos foi na Semana da Ciencia e a Tecnoloxía. Dende o ano 2011-2012 no noso centro, os profesores de Ciencias, de Tecnoloxía, de Bioloxía e de Matemáticas e de Física e Química, pois decidiron que a mediados de abril, durante unha semana, eles ian facer unha exposición, sacar aos corredores, levar ás outras aulas, todo o que estiveran traballando ao longo do curso, non? Cunha particularidade que era que se preparaban os propios alumnos para ensinarles, ser monitores aos outros compañeiros, non? E entón, cando chegaba esa semana de abril,
Bueno, pois o centro era, cambiaba totalmente, poñíase patas arriba, todo se enchía de experimentos, de demostracións, pois coches que estaban circulando, cociñas que estaban funcionando ao sol, e era moi interesante. Rapaces pequenos entraban nas aulas dos maiores e explicabanlles os seus proxectos, non? E nun momento dado, os profesores de ciencias fixéronnos o convite aos demais para que participáramos tamén nese proxecto. E ao principio pensábamos que non podíamos, non? Que podemos aportar eu de lingua galega, que aporto, non? Pero logo démonos conta, bueno, pois a pensar e dis, bueno, pois por que non? E entonces ocorréronsenos cousas que podíamos aportar, por exemplo, traballar as esopías, que son pequenos textos que se teñen que amoldar a plantilla do número pi e que é moi difícil, pero que, bueno, que se podía facer, ou relatos que tiveran temática científica, non? E igual que a nós empezaron a facelo pois outros compañeiros, xeografía e historia, as linguas. Na biblioteca pois organizamos un xogo que era o xogo de busca ciencia. Durante os recreos pois fixemos unha batería de moitas preguntas científicas, non? E os rapaces baixaban durante os recreos por cursos organizados e aí competían e tiñan que buscar as respostas en medios físicos da biblioteca, nos libros ou, bueno, nos ordenadores, non? Por internet. E moi ben, funcionaba moi ben. Pero démonos conta de que faltaba algo, non? Cada un íbamos un pouquiño polo noso lado. Faltábanos un fío condutor, un elo, algo que dera unidade a todo iso que estábamos facendo, non? E entón, no curso 16-17, pois, ocorréusenos pois, que podíamos traballar o turismo sostible. E, sí, algunhas actividades pois, foron por ese camiño, traballando o turismo sostible, pero quedou como moi vago, moi impreciso, non? Pero ese mesmo ano, a final de curso, dixemos, bueno, para o ano que ven, isto vaise facer en serio e imos coller un fío condutor e todos imos traballar ese fío condutor e imos intentar sacar adiante realmente un proxecto que vai ter o seu produto final, esta exposición da Semana da Ciencia e a Tecnoloxía. E a temática que escollemos foi ciencia en feminino, o papel da muller na ciencia e na tecnoloxía. A razón da elección é bastante evidente. No noso centro, os bacharelatos tecnolóxicos, nese curso só había unha rapaza matriculada. As nenas non se matriculaban no bacharelato de ciencia e tecnoloxía, parecía que era cosa de rapaces, non? E logo, pois, sabíamos de todas esas mulleres científicas que foron silenciadas ao longo dos anos e que había que darlles visibilidade, non? Así que, o curso seguinte, empezamos a traballar nesa liña. Ese documento que temos aí foi o primeiro paso, non? Primeiro xuntámonos nunha reunión en gran grupo. Esas reunións en gran grupo, ainda que ás veces parecen un pouco absurdas, pois non o son. Empezamos a traballar no contexto dun proxecto de formación permanente do profesorado de 2 cursos, estábamos inscritas 29 persoas, tiñamos 2 grupos de traballo, un era ler e crear e outro era investigar, e entón, nesa primeira reunión, acudimos todos e aí, pois, dixemos as cousas que se nos ían ocorrendo e esas ideas peregrinas son logo, pois, o primeiro escalón, o primeiro banzo, non? Sobre o que pisar para proxectos futuros. E unha das grandes ideas que saiu de aí foi utilizar o Drive de Google, do Google da biblioteca, para organizarnos, non? E entonces decidimos que íamos crear unha carpeta, un cartafol no Drive de Google, donde ían aparecer os seguintes documentos. Unha plantilla que é esta, donde aparecería o nome da actividade que ia propoñendo cada profesor, o grupo de alumnos que con quen se ia preparar esa actividade, se esa actividade ia ser exposta a que alumnos se ia expoñer, cales son os profesores que se ian encargar desa actividade, pero ademais tamén cales eran as necesidades materiais que se necesitaba
en que espazos se ia expoñer ou que espazos se ían necesitar nesa Semana da Ciencia e a Tecnoloxía e que tipo de formación precisábamos, non? A biblioteca coordenaba todo isto, era a que xestionaba todas estas necesidades, a que coordinaba todo o que ia surdindo, e esta plantilla axudábanos a que se alguén vía un proxecto, unha idea, dicía, pois por aí podo ir, podo me sumar, podo aportar isto, e entón no Drive íamos ampliando, non? Cada vez, pois ian aparecendo máis actividades ligadas as unhas coas outras, non? E o proxecto ia tomando corpo. Ademais desta plantilla, pois puxemos tamén xa o horario, que é outro dos documentos que... Si lle dou aquí vaime ver. Non. O horario da Semana da Ciencia e a Tecnoloxía, vale. Aí xa se especificaba claramente pois como ia ser a organización. É unha organización bastante complexa, aínda que pareza que non. Biblioteca, xefatura de estudos, aí traballábamos duramente para que esa loucura desa semana pudera ter sentido. Esa que temos aquí é a do ano 2019 e como non se ve moi ben, pero moitos dos proxectos teñen a temática de Betanzos, non? Que é do proxecto do que falarei a continuación. Nesa plantilla aparece xa o nome da actividade, cales son os grupos que participan, en que grupos van facer as demostracións, quen son os profesores encargados, que profesores van estar implicados nas súas horas, non? E logo aparece tamén unha plantilla de panéis, etcétera, e todas as actividades que ao longo desa semana se ían poñer en práctica e o tempo de duración de cada unha delas. A Semana da Ciencia e a Tecnoloxía dese curso foi bastante exitosa. Nese mesmo documento de Drive abrimos tamén un cartafol onde cada profesor iba subindo os materiais que ia xenerando e tamén as fotografías que se sacaran desa actividade. E iso era moi práctico, logo, sobre todo, para o da biblioteca, para cando tiñamos que facer as memorias plan B, aí tiñamos prácticamente a memoria feita, era un traballo que se agradecía moitísimo. Ben, pois xa tiñamos casi todo feito, tiñamos tamén un documento no que avaliábamos o proxecto, vale? E entón foi cando, a final dese curso, pois pensamos que podíamos facer para o curso seguinte. E para o curso seguinte, o proxecto de formación permanente do profesorado ampliouse a 34 profesores, entraron 13 departamentos e a temática como que nos viña dada. En Betanzos celebrábase o 800 aniversario da creación da cidade, do traslado da cidade, do antigo Tiobre, do Betanzos Vello, pasábase ao enclave actual. Ia haber moitas celebracións institucionais por parte do Concello e nos pensamos que nós non podíamos quedar a marxe e que, por suposto, tiñamos tamén que participar. Así naceu o noso proxecto Betanzos 800 anos. Para este proxecto Betanzos 800 anos empezamos, igual que sempre, a principio de curso, reunión de gran grupo, 34 profesores, e aí iban surdindo ideas. Os que eran de Betanzos empezaron a dicir cousas. Non sei se sabedes, pero durante a peste negra que fixese non sei que. Os demais, os que non éramos de Betanzos, informámonos, íbamos tomando nota, non? E a partir desas primeiras reunións, tamén abrimos de novo no Drive da biblioteca o cartafol do noso proxecto, Betanzos 800 anos, e aí íamos colgando un documento, xustificación académica,
que é o documento máis importante de todos, a ver se non lo poñen. Justificación académica, o seguinte documento, vale? Vale. Ben, este documento é importantísimo e deu-nos a vida a moitos de nós, non? É unha plantilla na que íamos cubrindo como se titulaba o título da tarefa que queríamos levar a cabo, a quen ia dirixida, cal era a materia, que profesor era o encargado, unha descripción da actividade, baixamos o documento, baixo eu, verdad? Vale. Cal é o marco no que se fai e logo a concreción curricular, non? Todo perfectamente detallado, vale? E o produto final, etcétera, etcétera. Este documento, ao estar colgado no Drive, ao que todos teñamos acceso, era moi importante porque axudábanos a todos os demais, víamos unha idea e dicía, pois eu podo entrar aí, non? E podo participar, podo engadir algo, e entonces facilitaba moitísimo a colaboración, aparte de ser un documento que nos axudaba a ter todo como moi organizado, moi regrado, e logo, pois, para a memoria da biblioteca, para a memoria final, bueno, para todo, era un documento que, bueno, que nos resultou realmente moi valioso. É un documento longo, longuísimo, de bastantes páxinas, non? Pero onde todos, cada un de nós, foi concretando absolutamente todo do seu proxecto, non? E desa forma, bueno, pois, tiñamos incluso a bibliografía, absolutamente todo, que era importante ou que era interesante, non? Páxinas web que se utilizaba, absolutamente está nese documento e ese documento para nós é fundamental. Abrimos tamén no Drive da biblioteca un cartafol onde íamos colgando fotos e materiais perfectamente organizados, non? E iso é realmente logo para o coordinador da biblioteca a hora de facer as memorias ou incluso para logo presentar o traballo por proxectos, non? Foi valiosísimo, foi nos nunha axuda absolutamente imprescindible, non? Esa organización previa que ao facelo cada profesor, a descripción era absolutamente detallada, incluso eu agora, cando para esta presentación, non? Para esta exposición que estou facendo, baseeime neste documento, volvín a él, repaseino para recordar que fixemos, que se pretendía. É un documento realmente moi valioso, bueno, que nos axudou moitísimo, non? Bueno, a xustificación do proxecto Betanzos 800 anos cae de caixón. O Concello ia celebralo e nós tiñamos que participar, obviamente, non? Tiñamos que coñecer no propio medio, tiñamos que estudiar o patrimonio, coñecer o noso contorno natural, colaborar con todas as institucións, non só co Concello, tamén co Centro de Maiores, coa Asociación de Comerciantes ACEBE, coa Asociación de Amigos do Pasatempo, co Arquiveiro de Betanzos, co Liceo, incluso co evento que se celebra cada ano, cada 2 anos das balconadas, non? As posibilidades que nos abría era inmensísima. Permitiunos, ademais, integrar no proxecto actividades que xa se viñan facendo. Simplemente había que enfocalas cara a Betanzos, non? Cal é a vila, cal é a historia da vila, cal é a vila que temos hoxe, que defectos ten, que hai que mellorar, non? E cal é a vila que queremos para o futuro. Permitía aos nosos alumnos un coñecemento absolutamente exhaustivo da súa cidade, do seu contorno, da historia, dos espazos naturais, absolutamente de todo. Así que nos puxemos a traballar realmente moi entusiasmados porque as posibilidades que se nos presentaban eran moitas, non? Así, por exemplo, actividades que xa se estaban realizando, únicamente o que houve que facer foi dirixilas, enfocalas
cara esa celebración, cara a Betanzos 800 anos, non? O Club de Ciencias, a Semana da Ciencia e da Tecnoloxía, moitas das actividades tiveron como protagonista o que ocurría no propio Betanzos. O 8 de marzo, pois fixemos o roteiro Betanzos en feminino que organizaba o Concello. Alá fomos e coñecemos as mulleres de Betanzos importantes, as grandes descoñecidas, non? Houbo un taller coa Escola Superior Técnica de Enxeñería de Canais e Portos que viñeron a darnos charlas e permitiron coñecer pois as estruturas das pontes de Betanzos, etcétera, etcétera, non? Colabórase coa Escola Interxeneracional, coa Fundación de Betanzos, o Espazo Máis de 60, e entón nestes encontros con maiores, estes maiores explicáronos como era a escola súa, a escola que eles coñeceran, non? A escola de Betanzos. Participouse tamén do proxecto de investigación Geomove da Universidade da Coruña, dirixindo os camiños á escola seguros no propio Betanzos. Fíxose unha carreira solidaria promovida polo IES das Mariñas, polo casco histórico, para permitir conocer mellor o casco histórico. Participamos tamén nesa carreira solidaria. Todos os anos o equipo de normalización lingüística saca unha revista de banda deseñada. Pois ese ano as historias do banda deseñada tiñan como protagonista Betanzos, a creación de Betanzos, pois todo que para iso hai que documentarse, hai que aprender, hai que saber, así que toda a historia de Betanzos polos nosos alumnos foi moi coñecida e moi sabida, non? O plan proxecta Fotografía en Curso, no que xa se estaba participando, pois ese ano fixe un proxecto que era Betanzos en 8 séculos e a partir de aí creouse un vídeo, que é o vídeo final desta exposición, onde se fai unha trayectoria por toda a historia de Betanzos a partir deses 800 anos de historia coas fotografías que os alumnos fixeron. Non sei, que máis? O proxecto Terra, tamén, a temática foi a temática de Betanzos, traballouse para coñecer mellor o que ocurría na vila, concursos de sopías que xa viñamos facendo, o concurso de fotosafari que se fai no Día das Letras Galegas, que consiste en coller unha imaxe, uns versos do autor homenaxeado e poñerlle unha imaxe. Ese ano o que fixemos foi buscar poetas que trataran a figura de María Valteira, a nosa betanceira da Idade Media tan importante, non? É dicir, todo me enfocamos cara a Betanzos e aí saiu o noso proxecto, non? Que é o que agora vos vou ensinar. Vale? Vale. Ben. Bueno, como non había un produto final para o noso proxecto, porque ao longo de todo o curso sempre estivemos traballando tendo a Betanzos como protagonistas. Ao final de curso, cando nos decidimos en presentarnos ao traballo por proxectos, dixemos, e que presentamos, non? Non temos nada. Así que fixemos esta presentación que serve un pouco de memoria do que foi ese traballo, vale? Bueno, clasificámosla nestes apartados que ides ver aquí, Betanzos nas mans. Incorporamos neste grupo pois o traballo que se fixo, sobre todo con a dimensión manipulativa, non? Construir coas nosas mans artefactos comunicativos. Entón, fixéronse, por exemplo, estes hexágonos. Isto faise na materia de TIC de primeiro de bacharelato, con impresión 3D. Pois algo que está dentro do programa curricular e que se estaba facendo nas clases, ese curso. Quería poñer o vídeo, pero non podo.
bueno, igual. Bueno, pois ese curso traballáronse con motivos de Betanzos, non? Litofonías, temos aquí a definición da litofonía. Entón, utilizóronse imaxes do parque de pasatempo. Quería concretar máis, pero non podo achegalo máis. Non podo. Bueno, pois utilizáronse para esas litofonías motivos do parque de pasatempo. Sabedes que o parque de pasatempo é ese capricho do indiano, dos irmáns García Naveira, non? Ese gran parque temático que agora está prácticamente abandonado e que unha das nosas teimas foi precisamente falar del, coñecelo, denunciar o seu abandono e como está. E entón, pois, estas litofonías, bueno, pois, tiñan como motivo este parque do pasatempo. Caleidoscopios, traballábase tamén a partir de motivos de Betanzos. Gustaríame podervos achegar máis, poñer os vídeos, pero non podo, non? Diálogos con Scratch, estes diálogos fixéronse nas clases de programación de primeiro da ESO e entón nestes primeiros, bueno, nestes pequenos bandas deseñadas, animadas, o motivo era historia de Betanzos. Collían pasaxes da historia de Betanzos e traballaban sobre eles. Bueno, na clase de latín, os alumnos de latín fixeron mosaicos, copiando a antiga técnica do mosaico, o que fixeron foi crear mosaicos a partir de motivos de Betanzos, moitos deles tamén do Parque do Pasatempo. Betanzos cos pés. Aquí entraría patear, coñecer Betanzos, non? Betanzos é, bueno, pois, o laboratorio e é o lugar de aprendizaxe viva, non? E entonces aquí, bueno, pois, por exemplo, reconstruindo na lembranza o traslado da cidade. O 13 de febreiro do ano 1219 foi cando se fixo o traslado do antigo Tiobre o que hoxe é o enclave, non? Que era o antigo Castro de Untia. Así que alá nos fomos. Ataviados de medievais, coa colaboración do Concello que nos prestou os traxes da Feira Medieval de Betanzos, fomos en autobús ata Tiobre. En Tiobre lemos o manifesto de Afonso IX, fomos acompañados de gaitas, de flautas, de instrumentos musicais, e logo fixemos o traxecto, o percorrido que levaba, reconstruímos o percorrido que levou os antigos habitantes de Betanzos, do Betanzos Vello, o novo enclave, acompañados pois de música, pero tamén íbamos por grupos, non? E cada grupo levaba un caderno de actividades que tiña que ir cubrindo, e con ese caderno de actividades non nos quedaba máis remedio que irnos fixando, non? En todo o percorrido e ir aprendendo ao longo do percorrido. Cando chegamos a Betanzos, a Praza do Concello, pois ali esperábanos a alcaldesa, o concelleiro de Cultura, agasallounos con un chocolate con churros e unha larpeira ben rica, e os rapaces do grupo musical Acebe interpretaron danzas medievais recuperadas, non? Que, bueno, eran o punto final desta xornada festiva e fantástica. Outra actividade que se fixo dentro do Departamento de Bioloxía e Xeoloxía foi percorrer Betanzos para recoñecer as rochas coas que está construído Betanzos, non? Había 10 puntos clave, eses 10 puntos correspondíanse con 10 momentos históricos diferentes. Desa maneira, o alumnado comprobaba como, ao longo do tempo, se ia cambiando os materiais de construción. Os edificios antigos construíronse cos materiais máis próximos e cada vez os materiais, bueno, pois, eran máis lonxanos. Betanzos espazos naturais, podemos coñecer o noso entorno natural,
Betanzos é unha carreira solidaria polo casco histórico que nos permitiu tamén coñecer mellor o casco histórico, unha gincana de 800 anos que o alumnado de cuarto da ESO preparou para o alumnado de primeiro da ESO para que coñeceran mellor Betanzos. Betanzos musa para a creación, aquí fixemos cousas realmente moi bonitas, por exemplo, relatos de misterio no pasatempo, gracias á colaboración dos amigos do pasatempo que fixeron para nós un blog que nos permitiu, xa acabei. Bueno, pois nada, sinto moitísimo. Queda aínda moito traballo por ver. Quedou estupendo. Sinto. Dúas cousas. Tedes o artigo que a propia Carmen e o seu equipo escribiron no número 80 da revista Eduga, vale? Con ese título, por favor, non deixedes de velo. Mil grazas por decir sí e parabéns enormes polo vosso traballo. Moitas grazas. Vale.